Grazas, presidente. Bo día, señor conselleiro. Eu non sei que facer despois de escoitalo, porque realmente non dixo nada. É que non contou absolutamente nada. Depois, ao final, dixo que se nos dará un documento co deserrolo. Bueno, eso xa me parece algo mellor, porque ven aquí vostede e nos contou unha película, pero baseada en nada, que di, para empezar, o que nos di é... Nos fala de retos tan concretos como orientacións innovadoras, incrementar a eficiencia, mellorar o cuidado das posprofesionais. Eso que é? Unha carta aos Reis Magos, un montón de desexos. A mí non me parece serio vir aquí a esta comparecencia con esto realmente. Viu con xeneralidades que non concretan nada, nada, nada. Despois nos falou de 4 eixos: atención integral de pacientes, familias e coidadores. Aí quedou a idea. Profesionais coidados polo sistema. Tampouco di como, pero bueno, se ahora de ecosistema lle empece e a administración a prestar un pouco de respeto aos traballadores e traballadoras da sanidade pública, sostibilidade do sistema e adecuación de infraestructuras. Tampouco moito máis explicou sobre isto, e depois son as liñas estratégicas pois tan ambiguas, pois como todo o que dixo antes, ¿no? Innovación, reparación de instalacións, modelos, novos modelos de asignación de recursos, é dicir, nada de nada de nada. Pero a realidade é que temos un sistema sanitario en Galiza que se está destrozando. Dende que goberna o señor Feijó, a sanidade galega cada vez está en peor situación e os profesionais galegos cada vez están en peor situación e son peor tratados pola propia administración. Unha administración que aplicou unha severa reducción de orzamentos sanitarios, fixo recortes profundos no personal e no número de camas hospitalarias e paralizou, casi destruiu, ou a unha auténtica xoia da nosa sanidade como era a atención primaria, que agora é unha atención primaria destruída, con listas de espera e que non é capaz de resolver os problemas sanitarios inmediatos da cidadanía, e por eso se colapsan e cada vez máis os hospitais e as urxencias, porque vostedes apostan por unha sanidade hospitalaria, non por unha sanidade preventiva, unha sanidade que pode aforrar dende logo moitos cartos e que pode ademais aumentar a saúde dos galegos e das galegas. Un sistema sanitario desmantelado. Primeiro, unha reducción dun 30,4% do gasto público das comunidades autónomas. E dentro desta, Galiza é a que fixo o maior recorte de todas as comunidades. E a maior se fixo en atención primaria. Recortes de persoal, que ven a ser en Galiza un 24,5% inferior á media estatal. No gasto sanitario dedicado a persoal. Galiza perdeu 1.795 prazas na sanidade pública. Eliminaron 513 prazas de personal médico, 392 en atención primaria e 121 nos hospitais, 184 de prazas de personal de enfermería hospitalaria, 1.121 plazas de persoal non sanitario que vostedes cederon indecentemente a empresas privadas para a súa explotación. Unha precariedade laboral indescriptible que supera, eu creo que hasta a explotación laboral na contratación que levan as entidades privadas. Vostedes teden unha lista pool que é a maior desfeita que se pudo facer a nivel contractual. É a ETT dos Sergas, unha ETT salvaxe, unha ETT que non contempla nin a conciliación da vida laboral e familiar das persoas, nin contempla os dereitos das persoas, que somete o persoal eventual a un auténtico estrés baixo as consecuentes ameazas se rexeitan as opcións que se lle ofertan, e que moitas veces son contratos por horas a quilómetros da súa vivenda. En Vigo ocurre que xente de Vigo chamada para traballar na guarda unha xornada de 4 horas ou de 3 horas e teñen que ir
Esa, pero seguramente haberá personal a guarda que estea na súa casa e pertenezca tamén a esa lista. Tamén se fala do oscurantismo co que se manexa esa lista de contratación, pero vostede moito que van a tratar e a coidar profesionais coidados, pero cando entramos no meollo dos problemas do persoal, non fixe usted ni unha soa referencia á situación do persoal. Podemos falar tamén da privatización de hospitais, como Álvaro Cunqueiro, privatizado, un hospital privatizado, un modelo tamén de colaboración público-privada da que xa temos falado, que incrementou o coste deste hospital terriblemente, se recortaron servicios como quirófanos ou UCIs. Non vamos a falar máis do novo hospital de Vigo, un hospital privado que viu sustituir a un hospital público e que só beneficiou a outro hospital privado, a Povisa, que se puso as botas ante o desastre do Álvaro Cunqueiro. Os vigueses e as viguesas fuxiron dese desastre que vostedes montaron, tampouco unha sola referencia a esa situación. Ahora, tuvimos, despois de moitos escándalos, outro escándalo máis, outra bacteria que enviou a 4 pacientes para UCI. O valedor do paciente pediulle á Fiscalía que abra de oficio unha investigación, e a súa presidenta recorda que estas bacterias son evitables se se toman as medidas necesarias e que aquí pode haber unha responsabilidade legal de quen non tomou estas medidas. Privatización do Laboratorio Central de Galiza, a continuidade da empresa privada Galaria, que xa o propio Consello de Contas deu a voz de alarma sobre o funcionamento de Galaria. Vostede tampouco di que vai pasar con Galaria, e me gustaría saber en ese plan estratégico 2020 que vai pasar con Galaria, si vai a seguir, vamos a seguir sendo os galegos e as galegas as que máis resonancias se nos realicen e máis tax de todo o Estado. A privatización da alta tecnoloxía por medio desa figura de socio tecnolóxico que vostedes alaban e que permite que as mesmas empresas que fabrican estas tecnoloxías sexan despois as que as explotan, e todo eso pagado, dende logo, por unha sanidade pública que terá que pagar o precio que estas fixen. A privatización da investigación por medio dos institutos biomédicos de investigación dos hospitais públicos, un persoal, Miguel Servet, que leva anos pedindo estabilidade. Non se pode decir que un vai apostar, que o que o goberno vai apostar pola investigación e pola innovación cando son precisamente o personal investigador o que está na situación máis precaria, incapaz de manter a investigación, porque vostedes, dende logo, non apoyan a este personal, non lle dan unha continuidade para que podan asumir proxectos investigadores de medio longo plazo. Unha axencia galega para a xestión do coñecemento en saúde que non responde nin ás necesidades da investigación biomédica nin ao coñecemento en saúde, polo que foi rexeitada por unanimidade polas organizacións sindicais, cousa que vostede non dixo e o rexeitaron tanto na mesa dos Sergas en novembro de 2014 como na mesa xeral de negociación en xuño de 2015. Unha axencia que non atende a ningunha demanda, pero ademais tamén remata o tempo a externalización e a privatización dos recursos e servicios estratégicos a empresas multinacionais e fondos de inversión, como, por exemplo, os servizos de ambulancias adxudicadas a UTE Ambulevante, a Historia Clínica Electrónica e Anus, as telecomunicacións cedidas a Telefónica, a Caixa BBVA Bankia, a Plataforma Electrónica, a Nectacede, o teléfono de cita previa, tamén a Nectacede, o servicio de suministro e logística que foi entregado á empresa Severiano Servicio Móvil, que custodiaba as historias clínicas do CHOP, o mantemento dos equipos sanitarios, tamén privatizado con Ibérica de Mantenimiento, que de Zaragoza, porque por certo tampouco que busquemos empresas galegas, a xestión da limpeza e da enerxía. Podemos seguir falando de todo o que vostedes levan privatizado: os servicios de catering, os servicios de protección radiolóxica, a esterilización de instrumental médico e cirúrxico. É dicir, vostede viu aquí hoxe a contarnos que non nos contou nada. Viu aquí a non concretar, a decir palabras moi altisonantes, con moito
moita repercusión, que parecen que din grandes cousas, pero non deu resposta ni a unha ni a un solo dos problemas que ten a sanidade galega neste momento, ni a un solo. Polo tanto, me temo que no 2020, de seguir vostedes gobernando, seguiríamos na mesma situación que hoxe, con unha sanidade precarizada. Eu espero que vostede, na súa seguinte intervención, nos aclare realmente como vai atallar estes problemas concretos da sanidade privada, da sanidade pública, a ver se somos quen de entender que é o que pretende vostede decir. Gracias, señora Martínez.